O señor Berea fala dunha maioría absoluta en 2027 como se Santiago estivera esperando volver a esa etapa. Pero a cidadanía non pode esquecer o que significou a última maioría absoluta neste concello. Foi fai pouco máis dunha década, cunha diferencia de tan só 11 votos, que entregou o poder ao señor Conde Roa, a Ángel Currás e a Agustín Hernández. E que recibimos entonces? 4 anos de corrupción, de escándalos e de descrédito para a cidade de Santiago. Por iso queremos deixar algo claro: as maiorías absolutas pertencen ao pasado. A nosa cidade cambiou, a nosa xente cambiou e en 2027 non vai ser o ano das maiorías de despacho, vai ser o ano dos veciños e o ano das veciñas. O ano no que os partidos municipalistas con identidade propia como o CIN iremos ao fondo das cousas, arranxar barrios abandonados, dignificar o rural, mellorar os servizos básicos e escoitar a xente no seu día a día. Non nos preocupamos polos sillóns, nin polos pactos de arriba. Preocúpanos Santiago, preocúpanos a súa limpeza, preocúpanos a seguridade, preocúpanos que os nenos teñan parques dignos, que os maiores teñan servizos de calidade e os barrios non sigan esquecidos. O señor Berea e os partidos de sempre poden falar de maiorías, pero xa hai tempo que iso rematou. O futuro de Santiago non vai depender dunha soa sigla nin dun líder que se crea Salvador. O futuro de Santiago vai depender de partidos que nacen aquí, que viven aquí, que senten a cidade e que traballan pola súa xente. Ese é o papel do CIN, porque en 2027 Santiago non terá un dono, terá unha voz, terá barrio, terá veciños, terá o CIN que estará para facelo posible.